Ola, son Isabel Quintás, son concelleira de recollida de residuos urbanos e limpeza viaria, así como de edificios públicos. Desde o ano pasado temos o colector marrón, podemos poñer residuos orgánicos, necesitamos unha tarxeta que se pode pedir no Concello ou na página web da Mancomunidade, hai que escribir un formulario moi sinxelo. A parte de reciclar na orgánica, Bueu está comprometido tamén coa Mancomunidade, con puntos limpos de proximidade, onde se poden botar pequenos residuos, como cápsulas de café, lámpadas de baixo consumo, sprays, algunha tisola ou sarténs que sean pequenas, porque os grandes xa sabedes que podedes ir ao punto limpo que está no polígono industrial de Castiñeiras. Abre todos os días menos os mércores e os domingos de 9 a 1 e de 4 a 7, ou se non podedes chamar a un número gratuito que é o 972 54 25 e poden recoller os vosos enseres, camas, somieres no voso domicilio. Como todos sabedes, temos varios colectores onde poder meter os residuos. Este sería o colector de restos, onde metemos pois o que non se pode reciclar nin na orgánica, nin papel. O papel e o cartón reciclase neste colector azul. Tamén non sei se sabedes que aí o comercio podese adherir á recollida de papel e de biorresiduos. E logo temos o contenedor amarelo, que para bricks, plásticos, latas, e logo o verde para o vidrio. Tamén temos o que é o da roupa, que hai en varios puntos de Bueu. Este é para o reciclado de aceite de cociña usado. Se queredes podedes vir polo Concello e vos damos un embudiño para que o metades ben nas garrafas.